Estamos en India co proxecto de Mulleres Cabeza de Familia con fillos a cargo. É un proxecto financiado pola Xunta de Galicia que se desenvolveu entre os anos 2023 e 2024. Este proxecto céntrase en 327 mulleres na rexión de Maracasira, que é unha rexión rural empobrecida, e o que se pretende é que estas mulleres teñan acceso a dereitos básicos. Entre as actividades do proxecto, a promoción de microemprendementos, que as mulleres monten o seu propio negocio, este tipo de negocios que son accesibles e mediante os que poden acadar a súa independencia económica e manter os seus fillos. Ademais desto, tamén se promociona a construción de vivendas para aquelas mulleres que o precisan e de baños ou latrinas. É moi importante en India o acceso a un baño porque dá máis seguridade para as mulleres e tamén aforra problemas de saúde pública. Neste proxecto tamén se cubre a educación dos fillos destas mulleres e se promocionan moitos obradoiros de sensibilización sobre diversos temas. É importante que as mulleres estén formadas, que coñezan os seus dereitos, que estén formadas en cuestións de xénero, de emprendemento. É moi importante tamén que os seus fillos podan estudar porque é a única maneira que poden romper o círculo da pobreza.